Bueno, bos días, vamos a ir coas noticias doce, vale? Vamos a ir coas da ONU, como sabedes, parece ser que chegaron a un acordo de Estados Unidos e Irán para un alto lo, vale? Pois o secretario xeneral da ONU, vale? Pois dá benvida ao acordo de paz entre Estados Unidos e Irán. Dá benvida porque obviamente termina cun conflicto, vale? Termina cun conflicto, obviamente con algo que está poñendo patas arriba a economía global, pero non hai que olvidar por que comenzou este conflicto, vale? Este conflicto comenzou única e exclusivamente polas ambicións imperialistas de Estados Unidos, vale? Precisamente por isto e polo que non pode quedar aquí, ten que haber repercusións, vale? Se nós consentimos que non nos olvidemos que ao final pois atacaron, vale, a Irán, que como xa dixemos 50.000 veces aquí, ninguén defende o goberno ou o réximen iraní, vale? O que obviamente o que estamos a facer é non incumplir o dereito internacional. E como ben sabemos, pois obviamente tanto Estados Unidos como outra vez Israel volveu a incumplir o dereito internacional. Que está pasando? Bueno, pois que como non ten castigo este tipo de cousas, castigo, consecuencias este tipo de cousas, vale? Non hai unha multa, non hai unha condea por haber infringido, haber acabado con miles de vidas ou con vidas en Irán, vale? Habría que ver cales son os números de víctimas por culpa deste bombardeo estadounidense a Irán, a poboación civil iraní, que non tiña por que darse, pois había que ver cales son que debería ter consecuencias isto, vale? Como non é así, pois obviamente vai haber máis, como xa podemos mirar e como xa leva denunciando Cuba durante unhas semanas, pois obviamente as sancións son un pretexto para iniciar unha campaña militar, vale? Como xa fixo en Venezuela. Como quiso facer en Irán, ao final acabou cerrando un acordo porque lle convén, vale? Porque tengas aí as eleccións, sabe que ten todo patas arriba precisamente polas súas ambicións. Por lo tanto, pois simplemente é unha decisión basada outra vez nos seus propios intereses, vale? Nos intereses electorais. Por lo tanto, non debería haber habido ningún tipo de acordo entre Estados Unidos e Irán. Estados Unidos debería haber retirado as súas tropas, Israel igual. Pasa que isto xa nin se valora, vale? O que non se está a facer poñer en dúbida pois a posición de Estados Unidos aí cando non pinta absolutamente nada, vale? Obviamente o que fixo pois foi poñer patas arriba durante uns meses e non se veu afectado pois precisamente el personalmente, senón que lle dá igual, vale? O día de mañán pois el deixa de gobernar e dalle exactamente igual, el non lle vai a faltar de nada. Que xa perderon a vida pois miles de persoas, vale? Decenas de miles de persoas pois tanto en Israel como ahora en Irán por culpa pois desta mentalidade, vale? Por lo tanto, sinceramente, xa debería haber moito que non se debería ni siquiera haber sucedido o conflicto, vale? Non debería haber tanto Estados Unidos e Israel iniciado a guerra contra Irán, moito menos pois avalar un acordo de paz que o único que foi Donald Trump pois meténdose aí cando non pinta absolutamente nada, vale? Seguramente se este levando ahora un porcentaxe, unha gran porcentaxe da expropiación de petróleo da zona, o sea que ao final seguramente haya saído coa súa, vale? Non sei cales son os términos do acordo, pero está claro que cerraron algún tipo de trato comercial por detrás, se van a levar beneficio, etcétera, etcétera. Non nos olvidemos ese reportaxe, ese vídeo de Spanish Revolution, vale? De como as maiores refinerías de petróleo todos estos, bueno, todo que estas naves ou explotacións de petróleo que habían explotado ao largo do mundo por causas totalmente descoñecidas, vale? Por causas totalmente descoñecidas como aquén que era un complot precisamente para levar o límite, vale? Cal era o límite do mercado global, como depende precisamente dun pilar tan importante como o petróleo. Por tanto, daba a entender de que sí que hai un movimento por detrás precisamente para causar estes estragos e facerse co control total
do petróleo do mercado, vale? Do petróleo do mundo. Por lo tanto, outra vez vemos como non son conscientes da realidade do noso planeta. O noso planeta está pedindo pois que se actúe para baixar as emisións, que se actúe para coidalo, vale? E a xente que vive en situacións de pobreza necesita pois unha serie de coidados que obviamente nos están levando a cabo precisamente, bueno, despois o vamos a mirar porque nos dá o pretexto perfecto os vídeos dos e o contido que subiron os Spanish Revolution, pero obviamente non é lexítimo nin o acordo nin nada, que obviamente volvemos a un estado, ou deberíamos volver a un estado de normalidade de antes, pois deberíamos, pero vamos a mirar ahora, pero polo camiño que fixemos, pois foi blanquear a posición de Estados Unidos e a legitimidade de haber incumplido o dereito internacional e haber levado a cabo a guerra esta e cantas personas se levou por diante. Vamos a buscalo, vale? Simplemente para aportar a cifra. Bueno, como podemos ver, bueno, o non sei se vai haber corte aí, pero estímase entre 1.300, vale? En marzo, as noticias de marzo estimaban en 1.300, 1.200 as víctimas que se habían producido por culpa do ataque de Estados Unidos a Irán, vale? Eso simplemente pois polo petróleo e polo que el lle deu ou polos pretextos que tiveran, porque obviamente, como xa se falou no ámbito da ONU, non había información algunha que falara pois de ese enriquecemento en uranio, vale? De esa acumulación de uranio enriquecido. O ébola ameaza cada vez máis os nenos na República Dominicana do Congo. Este é o do outro día, vale? Por lo tanto, o que temos hoxe é ese, vale? Ou onte, esa é de hoxe. Pero darnos conta da importancia, vale? De como dende os Estados Unidos pois conseguiron cambiar o relato. Non nos olvidemos que empezaron a guerra incumplindo o dereito internacional, non nos olvidemos que a terminaron pois precisamente como habían empezado. Simplemente foron blanqueando a súa posición, a súa legitimidade nese territorio que non tiñan absolutamente nada que facer, non había datos que blanquearan que había o uranio e aínda por riba non tiñan permiso para facelo, vale? Se o fixeron foi única exclusivamente por interés propio e non porque supuxera un perigo a nivel internacional pola acumulación de querer facer armamento nuclear, vale? Aparte de que hai institucións que teñen que levar a cabo ese tipo de actos. É a segunda vez que o fai e o vai a volver a facer. E a primeira vez foi por interés propio, quedouse co control total da explotación petrolífera de Venezuela e o vai volver a facer en Cuba e o fixo agora en Estados Unidos. E todas as dúas veces, como terminou a situación, foi blanqueando a súa posición. E aínda por riba de que ten aí as eleccións, o sea, en vez de darnos conta de presentar a realidade a súa imaxen como é, pois o alto representante da ONU pois avala esta posición con todo, o sea, este acto, con todo o que conleva detrás, vale? Non nos olvidemos que obviamente o que conleva detrás é blanquear pois que haya iniciado unha guerra totalmente ilegal, vale? E que non haya consecuencias agora, o que lle vai permitir pois que volva a facer nun futuro porque ele é así, vale? El se pensa pois que Estados Unidos, de feito, mirámolo en un vídeo de Spanish Revolution non hai moito, no que lle preguntaban, o sea, no que lle dicían pois que ele había dito en plena campaña que non iba a iniciar guerras, el dixo, pero como non vou a iniciar guerras se teño o exército máis forte, máis potente do mundo? Como a quen que eso legitima esa posición que el quere, o sea, que como tengo o exército máis forte do mundo, pois obviamente vai a levar a cabo accións imperialistas e dalle igual todo o que se leve por diante, vale? Eso tamén nos dá a entender que as accións que leva a cabo
pois son precisamente para beneficio único e propio, vale? Para seguir con Estados Unidos, seguir que Estados Unidos siga sendo esa potencia mundial, vale? Non nos olvidemos do comentario que facía China cando o recibiu, vale? Nada, vamos a ir coas noticias, o sea, con Spanish Revolution, vale? Empezamos a sección e vamos a mirar este artigo do outro día, vale? Recordas as veces que pensache, non entendo como a xente permitiu que os nazis mira ao teu alrededor, así justamente así é como se permitiu, vale? Con toda a pasividade da comunidade internacional, con todo a complicidade, vale? Obviamente, pois o informe da relatora da ONU para os territorios palestinos ocupados di moito, vale, da situación de Palestina, da situación de Gaza e do que está a facer a Israel. Por lo tanto, pois non hai moito máis que falar, o principal de todo, o máis importante, pois o máis importante ven sendo a xente, vale? Non nos olvidemos de que estamos a vivir nun mundo rodeado de xente, eso o máis importante de todo, eso que prioriza por riba dos cartos e por riba de todo, vale? Aquí, por exemplo, nos fan dúas fotos, vale? Nos mostran a mesma, pero con nomes, vale? E nos din cando as e os influencers cambiaban de verdade o mundo, vale? Ahora mismo solo os influencers, a gran maioría, vale? Solo chega donde chega con esos grandes patrocinadores e todo eso, pois grazas a ser parte, vale, de este gran complot mundial, de esta industria, vale, de esta industria mundial do capitalismo, que obviamente se cobra todos os recursos que faga falta con tal de xenerar beneficios sen ter en conta pois as vidas e nada, vale? Porque obviamente hai unha gran desigualdade no sur global. E que están a facer os influencers? Bueno, pois algúns deles pois sí que visibilizan pois o tema de Palestina, de feito pois teñen patrocinan bebidas pois de Palestina, etcétera, etcétera, pero é que ao final isto é algo diario, vale? Non é cousa dun solo día, hai que involucrarse, hai que intentar pois facer entender a esa gran xente que está pendente do contido que xenera este creador pois a realidade do mundo no que vivimos, vale? Como facían antiguamente, pois Einstein, Marie Curie, que de verdade pois cambiaban o mundo, vale? Con seus hallazgos, con todo. A día doce, pois todo eso está institucionalizado, se utiliza única e exclusivamente para seguir producindo máis e máis e introdúcese directamente no propio sistema económico, vale? Para que siga producindo, para que forme parte desa roda. Estados Unidos construíuse sobre unha terra roubada, co traballo forzado de quenes foron roubados da súa, vale? O sea, botaron a xente da súa terra e puxeron a traballar nesa terra a escravos, vale? Roubados pois da súa terra. Por lo tanto, non nos olvidemos cales son os cimentos de este capitalismo industrial, vale? Despois, este vídeo o que fai realidade o que nos di que non se deixe de falar de Epstein, vale? De feito, a raíz de sair o día seguinte de sair isto onte, pois os Estados Unidos volveron a publicar uns informes sobre Epstein, o sea, sobre ovnis, vale? Como a quen, pois, quitándolle a importancia, porque o usan de método disuasorio, vale? De método disuasorio para intentar quitar pois a importancia que de verdade ten e a involucración do presidente dos Estados Unidos con esto, vale? Con esta rede de pedofilia. De feito, hai un montón de imágenes que el non pode negar e o único que fai é intentar pois desviar a atención, vale? Con toda esa propaganda que fai el, pois xa sexa con archivos de ovnis, iniciando unha guerra, o que sexa, vale? O 69% da fruta consumida en España contén plaguicidas. A comunidade científica leva anos sinalando, mentras as institucións miran hacia outro lado. Pois obviamente, vale, non se ten en conta a saúde da xente, vale? O que se ten en conta é a produción. Os plaguicidas fanse precisamente para non desperdiciar o produto, vale? Para que non veñan os bichos e non coman pois vale, que forma parte da natureza tamén, pero bueno, obviamente, pois se tes un negocio, pois esta xente utiliza plaguicidas tóxicos, vale, para evitar que a fruta pois esa comida por bichos, vale, por plagas, a costa da saúde da xente, cando obviamente é algo que ten que ser san, vale, que ten que ser unha comida sana
algo que aporte pois saúde, vale? É todo o contrario. Como pois estar tomando tóxicos sempre, vale? Por lo tanto, a propia industria, tanto da alimentación como todo, está tan empenciñada en non perder en que non haxa ese desperdicio, vale? Porque ao final son pérdida de cartos, a pesar de que traballan a pérdidas, vale? Eles venden o produto igual, e obviamente xa contan con ese desperdicio, xa vai incluído no propio precio, non compras, pois como xa falábamos onte, non estás pagando o valor do propio produto, senón que estás pagando os beneficios da pérdida, vale? Da pérdida das outras unidades. Por lo tanto, todo ese produto caducado que tiran ou que baixan de precio, ese produto xa está totalmente amortizado, o único que están a facer é pois gañarlle un poquinho máis. Cando vamos ao supermercado e ten a pegatina de que está a punto de chegar a fecha límite, e por eso está un poquinho máis rebaixado, ese produto xa está totalmente amortizado, vale? Que pasa? Que obviamente non hai desperdicio, aproveitase todo, pero isto só implica máis beneficios para as empresas, porque obviamente xa contaban con ese desperdicio e agora pois poden baixalo máis de precio aínda, vale? Por lo tanto, os rangos de beneficios son bastante altos, moi por enriba do que nos queren facer, vale? Pensar eso, vale? Que o único que importa son os propios beneficios. Chega un momento no que non se pensa na saúde da xente, pénsase no beneficio que vai dar pois algo a producir, vale? E non da igual, ao final na mente, vale, na conciencia de toda esta xente que está intoxicando, envenenando as persoas, esta alza, vale, dos cánceres e todo isto, pois ven seguramente por esta incorporación destes químicos, vale, desta toxicidade na comida, porque ao final lo estamos inserindo, xa ten que ver seguramente moito cos microplásticos, cos plásticos, etcétera, etcétera, non vende agora, vale? Por lo tanto, algo ten que estar relacionado e aquí hai culpables, por lo tanto, seguir intoxicando a comida das persoas, o único que fai é matalas riba da conciencia desta xente que debería estar contenta por formar parte dun modelo de negocio que o que fai é dar saúde a xente, porque ao final ti cando vendes fruta non estás vendendo ultraprocesados, e ese debería ser importante, aínda por riba de vender fruta, pois o que estás facendo é intoxicar a xente. Por lo tanto, vamos a ver este vídeo, vale? Que a verdade que quedou é unha pena que non o sacaran antes de facelo o donte, porque viñalle moi ben así como complementario, vale? Que hubiéramos complementado moita información, porque recolle moitísimas das cousas que dixemos en moi pouquiño tempo, como sempre, vale? Vale, vamos a mirar. 1% más rico del planeta ha escondido más riqueza que la mitad de la humanidad junta. No es una metáfora, son datos. Según Oxfam, han ocultado 3,55 billones de dólares en paraísos fiscales, más que todo lo que tienen 4.100 millones de personas, la mitad de la población mundial. Y no acaba ahí. Dentro de ese grupo, el 0,01% más rico controla la mitad, 1,77 billones de dólares. Una élite dentro de la élite. Mientras tanto, los recursos públicos al límite, porque ese dinero no desaparece, se esconde, se fuga, se roba al sistema, con políticos e influencers pidiendo que se evadan impuestos, que se paguen menos aún. Y luego nos hablan de esfuerzo, de austeridad, de que no hay dinero. Claro que lo hay. Está en cuentas opacas, en guaridas fiscales, en manos de una minoría que juega con ventaja. Porque esto no es desigualdad, es un sistema diseñado para que unos pocos no paguen y el resto sostenga todo. Pois é unha barbaridade estes datos coñecidos, vale? Ven moi a cotación o que Elon Musk haya convertido no primeiro trillonario do mundo, vale? Con cartos declarados, pero podemos mirar a cantidade de cartos que a xente pois esconden paraísos fiscais para non ter que pagar impostos, vale? Por lo tanto, é unha barbaridade. Hai un movimento que se llama, que se fundamenta, de feito xa leva un tempo, vale? Movéndose entre a esquerda, xa leva un par de anos, que o que defende é precisamente uns impostos moito máis xustos, vale? Cobrarlle máis a quen máis ten e obviamente menos a quen menos poder adquisitivo ten, a quen menos cartos xenera o ano, vale? E precisamente isto solucionaría moitos dos problemas dos autónomos, vale? Porque están afocados, non nos olvidemos de que emprender un negocio propio neste país pois é
un acto suicida prácticamente a día 12. Eso é algo que non entende o goberno, vale? O goberno dalle exactamente igual. De feito, aínda onte miraba un tuit da Unión Europea, vale? Da Ursula von der Leyen, que dicía pois que obviamente tiñan que modernizar a vida dos seus cidadáns e das empresas, o sea, da industria europea. Como aquel non van a desfacerse da industria, non van a invertir tampouco pois nos propios negocios da xente. A mí parece moi importante crear esa economía, vale? Economía basada no comercio de todos, no comercio local, no comercio propio, vale? De feito, pois ocorriúseme despois, vale? Unha especie de organización a hora de xestionalo, a modo tamén de ir pouco a pouco, pero bueno, é igual, xa o desarrollarei noutro momento. Nada, o importante ao final é eso, vale? Darnos conta en que mundo vivimos, darnos conta por quen hai que loitar, porque obviamente a xente non é que non haya cartos, é que os que máis teñen máis esconden, vale? Eses cartos que acabaron escondendo precisamente para non pagar impostos sobre eles, os teñen escondidos e xeneran pobreza. Non nos olvidemos que uns cartos que están amontonados e que non se moven xeneran pobreza, e que despois, aínda por riba, se os moven en transaccións, cando fan transaccións cunhas cantidades de cartos abismales, esas transaccións as fan precisamente entre eles, vale? Xa entre empresas para invertir nunha e noutra, etcétera, etcétera, en vez de estar os cartos movéndose pola xente, vale? Pola xente nos seus propios negocios, etcétera, etcétera. E isto é o que xenera pobreza ao final. Ao final a xente, a única forma que ten de pensar, vale, dunha maneira, como mirábamos onte no vídeo que explicaba, pois como as empresas pagaban o salario aos empleados, os empleados os metían nos bancos e os bancos os volvían a invertir nas empresas, pois debería ser ao revés, vale? Imaginémonos, bueno, pois que como debería ser, bueno, primeiro sería cada un o seu negocio, ¿no? Pero imaginémonos que estamos nunhas etapas moi tempranas e aínda hai moita xente traballando pois nas propias empresas, non desligándose delas, vale? Isto sería, a empresa invirte, o sea, paga o salario o traballador o mete no banco, pero despois compra no negocio local todo ese tempo e todos eses cartos xa non volven ás empresas, senón que volven ao negocio local, vale? Hai un momento aí pois no que empezamos a redistribuir ese tal. Que pasa? Que ahora mismo, obviamente, para alguén de clase obreira que ten que pagar un salario, o sea, que ten que pagar un alquiler, que ten que pagar comida, auga, luz, con todo isto en mans o sea, todos estes recursos en mans de buitres capitalistas que queren sacar o máximo beneficio da xente que xa non ten, pois obviamente os cartos sempre van a ir para os de sempre, vale? Por lo tanto, o que hai que buscar é unha forma de que eses cartos volvan e vayan dirixidos a xente, vale? E eso é o importante ao final, porque así é a forma de mover eses cartos hacia onde hai que mover. Vale, de todas formas, pouco máis hai que dicir despois de mirar este vídeo, vale, queda todo. Despois teñen este artigo, vale, este artigo que fai en, bueno, di 5 pensamentos sobre Elon Musk, sobre que Elon Musk se convertise no primer billonario, vale, trillonario pros anglosajóns da historia. Intentaron que confundísemos riqueza con inteligencia, poder con mérito e fama con grandeza. Por unha civilización non se mide por cantos multimillonarios produce, se mide por canta xente pode vivir con dignidade. E quizá a gran tragedia da nosa época non sea que existan homes absurdamente ricos, senón que hayamos aprendido a miralo como algo normal, vale? Que o primer billonario aparezca antes de que se termine coa pobreza infantil non é unha historia de éxito, é un fracaso da humanidade, vale? Perdón pola miña opinión de extrema esquerda, pero non creo que sea ético que alguén teña $1 billón e que estemos fundamentando todo isto na pobreza, vale? Na pobreza do sur global, na pobreza da gran parte da civilización. O sea, uns teñen moitos o que precisamente ao final acabaron pois acumulando todos eses cartos, vale? Xenerando toda esta pobreza. Acaso igual que esta persoa teña toda esta cantidade de cartos e que cada vez a clase traballadora teña menos poder adquisitivo, creo que non é coincidencia, vale?
Polo tanto, obviamente está ligado. É o home máis rico do planeta e aínda así o seu nome non está en escolas, hospitais, bibliotecas, universidades, museos nin becas, vale? Solo en polémicas. Que desperdicio colosal dunha vida humana. Cree que é un xenio, pero non entende o máis básico. Se usar a súa fortuna para mellorar a vida de millóns, sería recordado como un héroe. Prefire ser o villano máis rico do planeta. E que é así, vale? Non vive, o problema de todo isto é que non vive el solo neste planeta, vale? E que precisamente o que define e o que coarta a liberdade das persoas é precisamente os cartos. E el ten unha gran acumulación destes, vale? Unha gran acumulación que pensa, pois que obviamente lle pertence que ten dereito a poseelo cando hai tanta xente morrendo de fame, morrendo de tal. Por lo tanto, é un responsable directo, vale? Así como se coloca como primer billonario ou trillonario da historia, tamén se coloca como alguén totalmente despreciable, vale? Que é capaz de salir fardando de todo isto a pesar de todo o que está pasando no mundo, vale? E seguramente con ideas e fundamentos sionistas, vale? Unha señal clara do enferma que está a sociedade é que Elon Musk ten acumulada máis riqueza que 3,8 mil millóns de persoas. Outra señal é que moitos dos que forman parte de esos 3,8 mil millóns de persoas defenden a súa posición, vale? E obviamente non é lexítimo, eu sempre dixen, pode haber millonarios, vale? Sempre cando non haya desigualdade, non lle falte un teito a nadie, non lle falte comida a nadie, non lle falte de nada a nadie, vale? Pero mentres haya persoas que pensen que teñen dereito a vivir e a ter esta gran acumulación cando lle falta a moitos, pois obviamente iso é o que fai que non estemos vivindo entre persoas e non entre monstruos, vale? Porque esta xente obviamente non lle importa nin tres pementos, e despois eles para lavar a súa imaxe terán unha serie de fundacións nas que donan unha cantidade de cartos ridícula, vale? En comparación con toda a cantidade de cartos que deberían estar poñendo ao servicio das persoas. Esa é a realidade de todo isto, vale? E pouco máis hai que engadir de todo o que se di, vale? Simplemente non estamos sendo conscientes do que nos están a facer diante da nosa cara, vale? Diante da nosa cara non nos olvidemos que todos os representantes políticos fixeron unha festa, vale? Celebrando que había unha palabra grande escrita que poñía paz, vale? Con paz posto en grande por detrás e dándose a man entre eles, cando o que estaban facendo era precisamente deixar que as cousas seguiran como foron. Despois dese acordo, pois obviamente o que fixeron foi rebaixar o nivel, vale? Enfriar o tema de Gaza, cando a realidade é que non cesou nunca o alto lume. Seguiron morrendo palestinos. Hai máis de 10.000 palestinos encerrados aínda en cárceles israelíes, vale? Todo isto diante da nosa cara, en plena televisión pública, patrocinando esta paz, esta gran paz, vale? Solo faltaba pois o Papa aí, vale? O Papa aí viña moi a conto dentro de toda esa gran mentira para que todo siga sendo como é, que vivamos pois totalmente enganados e tal. Bueno, vamos a mirar o seguinte vídeo. En Barcelona volvió a pasar algo que lo explica casi todo. Un grupo fascista convocó una concentración frente a la delegación del gobierno, apenas unas decenas. Enfrente, cientos de antifascistas salieron a la calle para decir algo bastante básico, que el fascismo no se normaliza. ¿Y qué ocurrió? Que los ultras fueron protegidos, y los porrazos cayeron sobre los antifascistas. Otra vez, el Estado actuando como escudo de quienes siembran odio y como porra contra quienes lo denuncian. La manifestación antidemocrática no era la antifascista. Cuando se blinda al fascismo y se apalea al antifascismo, el problema se perpetúa. Solo una pregunta para acabar. ¿Por qué se permite esta apología del franquismo, fascismo y nazismo cuando la Ley de Memoria Democrática lo prohíbe expresamente? Pois outra vez, vale, para toda esa xente que di que non hai relación entre o fascismo e a policía, pois sempre hai algunha imaxen que ven a desmentir todo eso, vale?
que é unha vergoña, vale? Porque obviamente están confundindo conceptos, uns conceptos moi básicos, son precisamente os de que altera a orden e que non, vale? Cando miramos pois que o que non altera a orden é un estado que foi imposto mediante un golpe de estado, a loita polos dereitos, conseguir máis dereitos, mellor condición para as clases máis desfavorecidas, as clases traballadoras, etc, pois eso é o problema, vale? Entonces hai que empezar a pensar que se lle pasa a esta xente por a cabeza, en que momento lles lavan o cerebro ou fan con eles o que lles daga. E despois ainda por riba eso, vale? Porque esta xente non olvidemos que ao final é como unha autoridade por riba pois da cidadanía, a pesar de que todos o pagamos, vale? Pero poden facer o que lles dé a gana, poden multar en cualquier momento, poden deter en calquer momento a quen lles dé a gana, o sea, poden facer absolutamente o que queiran porque lles importa unha merda, están por riba, vale? Por así decirlo. Vale, prensa internacional, o sea, prensa nacional, perdón. Trump e Irán anuncian un acordo de paz. Hormuz, o programa nuclear ou os fondos embargados que sabemos do acordo entre Irán e Estados Unidos. Trump ten o seu baño de sangue na Casa Blanca, con insultos a Michelle Obama incluído, e un correo incautado pola UCO acredita que Cerdán pediu que o PSOE pagase viaxes a Leire. Máis corrupción, vale. Begoña Gómez comparece ante o xuez Peinado co risco de perder o seu pasaporte. O calvario judicial para Sánchez nunha semana. Zapateiro e Begoña Gómez ante o xuez en pleno estallido do caso Leire. Pois a verdade que bueno, sabemos, non sei se o comentamos aquí, sabemos que os indicios, vale, que fundamentaban pois toda esta persecución contra, o sea, toda esta investigación e imputación contra Zapateiro viu pois dunha filtración de datos por parte de Estados Unidos, vale, que non sorprende nada pois mirando o ben que se levan os dous e que hayan encontrado polo que sexa esta excusa de haber copiado, vale, o seu móvil, o móvil dun presidente do goberno, vale, a hora de pasar pois por calquer aeroporto estadounidense. Por lo tanto, tiñen a copia deste móvil que obviamente había estas probas que tal. Isto, de momento, é o que se sabe, vale? O que se entende. De feito, o que fixo a Fiscalía pois foi pedir mediante, porque isto foi unha filtración de datos por detrás, o que se está pedindo é formalmente estes documentos para presentalos como probas, vale? Como probas reais. Porque obviamente tal como teñen agora os datos e como encontraron os datos, pois pode desfacerse un pouco pois todo. Mira, todo o que sexa, eu o digo así, eu obviamente sendo unha persoa de esquerda, creo que a calqueira de esquerdas, que sexa de esquerdas, non lle parece ben ter que formar goberno co Partido Socialista. Eso é así, vale? Porque obviamente eles o podemos mirar todos os días nas redes sociais, están intentando vender humo constantemente, vale? Este humo ven sendo, pois mira que ben nos vai, pero despois a as calles e a realidade é totalmente distinta, vale? Non se está vivindo a realidade que se vive diariamente nas calles, as persoas máis desfavorecidas non concorda co que nos veñen vendendo dende as institucións, vale? E obviamente, pois, o que fan é frenar, vale? Moitísimas das iniciativas de esquerdas que se poden levar a cabo. Pois se queremos fomentar moito máis a economía da clase obreira, facer unha economía que se fundamente sobre todo no negocio local, no que as persoas teñan a capacidade de desenvolver os seus propios negocios de forma moitísimo máis sinxela, vale? Que non sexa pois de feito isto é así, vale? Vayamos por as calles que vayamos, tanto de Vigo como de por donde miremos, vamos a ver un montón de locais vacíos, porque obviamente as consecuencias da industria, vale? Que obviamente destruen por completo o negocio local. A xente non vai comprar o negocio local, as persoas que menos teñen, onde van a ir a comprar, pois van a ser a eses supermercados que xa teñen grandes cantidades de cartos, vale? Poden comprar en cantidades masivas, o que fai que poden utilizar moitísimo máis barato o produto. Polo tanto, esta é a realidade. En vez de estar traballando por volver a reconstruir ese negocio local e volver a crear unha economía que se fundamente sobre todo niso, pois o que estamos a facer é todo o contrario, vale? Podemos mirar sempre como miran polas empresas, pola industria, sempre miran pois polos maiores inversores, pola xente que chega aquí con máis cartos, en vez de mirar polas grandes maiorías que precisamente por culpa de mirar sempre
polos que máis cartos teñen e máis acumulan, pois o acaban acumulando e quitándolle a clase obreira, vale? A clase obreira, polo tanto, ten cada vez menos poder adquisitivo porque obviamente cada vez está todo máis caro e non poden. Os seus salarios non suben acorde, de feito, non sei se fai un ano ou ano e medio que fardaba da subida do salario mínimo interprofesional e que había subido en 2 anos unha barbaridade, en 2 anos ou en 4 ou non sei cando foi, vale, que empezaron a subir o salario mínimo porque estaban 800, 700 euros, creo que era. Pero que se miramos o que subiu o nivel de vida en comparación 30 anos atrás, é unha vergoña, vale? Que sigamos pois cobrando este tipo de cousas. Mais cando hai, bueno, en fin, eso. Polo tanto, hai que crear unha economía moi que se fundamenta sobre todo nesta xente que ven detrás, que ven vestida, que ten moitísimos cartos acumulados para invertir, a xente, as persoas da pé que viven o día por culpa de como está o sistema, pois se miran totalmente afectados, vale? Por lo tanto, aí é onde teñen que cambiar as tornas, e iso é o que non quere ver o Partido Socialista. Calquer persoa de esquerdas que sexa de esquerdas, pois sabe que o lastre que temos aí á esquerda é precisamente que non temos outra alternativa que para facer mellor as cousas, vale? Para intentar cambiar as cousas o máximo posible, que obviamente formar parte co goberno do Partido Socialista independientemente do que isto signifique, vale? Porque sabemos precisamente que bloquean todas as leis, todas as melloras que poden mellorar a vida da xente. E isto obviamente ten unhas consecuencias, vale? Ten unhas consecuencias de cara ás eleccións, que obviamente xa o fixeron pois con Podemos, ou con Unidas Podemos, perdón, Esquerda Unida máis Podemos nunha coalición, que o que fixo foi pois deixar que recaera, porque claro, a esquerda ten unha serie de expectativas, vale? De cara a cando goberna pois un partido de esquerdas, polo tanto, o que se espera son unha serie de melloras das condicións, unha serie de melloras que non chegaron, e ao final a xente pensa pois que obviamente é porque conformaron goberno co PSOE e están vendidos, en vez de pensar e darse conta de que é o PSOE o que está bloqueando todas estas leis e que a esquerda sigue loitando por conseguir melloras, pero claro, isto o que fai é manchar a imaxen do que ten al lado, vale? Porque a xente non mira esos cambios, non se mira representada nas institucións do goberno, porque sigue todo igual, incluso peor, e o problema de todo isto é que non miran a ninguén nas institucións, o sea, todas aparte de todo o ruido mediático que hai para intentar manchar a imaxen de todos estos e vendernos pois o odio, non? Por lo tanto, ao final, acaba gañando ese discurso de odio e acaba gañando, pois, e a xente perde, vale? Non se mira representado nas institucións porque pensa que ao final, pois, partidos como Sumar ou como Unidas Podemos, cando conformaron goberno, pois, que a culpa era súa e que se convertiron exactamente no mesmo que pretendían cambiar ou destruir, vale? No, en vez de informarse, porque obviamente falan sen saber das dificultades que hai, non saben o que é ter unha maioría parlamentaria no Congreso dos Diputados, ter que aprobar leis precisamente apoiándose no apoio do Partido Socialista. Isto quere dicir pois que obviamente vai a querer limitar a subida salarial, a subida do salario mínimo interprofesional, non vai a querer subir o máis de un tercio. Isto pasaba xa, vale? Cando era xa de Unidas Podemos, pois escoitabas declaracións por parte de Yolanda Díaz dicindo que había xente que cando se sentaban a negociar sobre subir o salario mínimo interprofesional se sentaban e dicían que non e le volvían a levantar e marchaban, como aquén que non lles interesaba, que non eran eles os que querían subir. Pero todo isto o fai a clase política, vale, creada e acomodada precisamente nesas institucións nas que obviamente están por riba do gran poder adquisitivo da clase obreira, vale? Por lo tanto, non era unha mala alternativa empezar a limitar o poder adquisitivo da clase política, bueno, aparte de limpiar as institucións pois de toda esta xente, vale? Pero darnos conta de que obviamente, aínda que hai un partido que conforme goberno, sí, ten un ministerio, pode levar a cabo unha serie de actos, pero todo isto tense que negociar co socio mayoritario porque ao final as leis se votan todos por igual, vale? A aprobación das leis o votan tanto en contra a oposición como vota tanto a favor pois o Partido Socialista, vale? Aínda que o ministerio sexa
pois dun partido en concreto, pois non pode levar a cabo unha serie de políticas ou aprobar unha serie de leis precisamente por culpa de que necesita o apoio do resto, vale? O Partido Socialista, pois estamos mirando que tipo de xente está aí dentro, vale? Se xa solo é Santos Cerdán, Ábalos, está por mirarse se Zapateiro. Eu xa o dixen claramente cando foi do caso de Begoña Gómez, que non se podía poñer a man no lume precisamente por esta xente, porque nunca sabes onde pode estar metido. Precisamente por eso foi polo que tampouco quise metela no de Zapateiro, vale? Por lo tanto, son casos que están no aire, son casos que non están demostrados, e o que hai que ver é precisamente la segunda idea. Mari Carmen, que iba a venir hoy a hablar con usted, a decirse usted. Bueno, pues este es el momento en el que el sindicato de inquilinas interrumpe la intervención de la ministra Isabel Rodríguez en un acto esta mañana. Le han reprochado que no esté haciendo nada para paralizar el desahucio de Mari Carmen, una vecina de 87 años del barrio del Retiro de Madrid, programado para el 24 de junio. Denuncian que el Gobierno no ha contestado a ninguna de las soluciones que han propuesto para que Mari Carmen, dicen, no se quede en la calle. La segunda idea. Pois esta é a realidade, vale? Están ocupando pois postos de representación. O Ministerio da Vivenda o ten o Partido Socialista, e o Partido Socialista xa podemos ver o que fai coa vivenda, vale? Obviamente quedan máis de fondos buitres. O caso de Mari Carmen é moi coñecido aquí en España, precisamente por todo o que se fixo para que se conseguise que chegara a todos os lados, vale? É precisamente unha muller que leva vivindo toda a súa vida nesa casa, viu un fondo buitre de alquiler, vale? Viu un fondo buitre, o comprou, ela ten unha pensión, creo que é de 1000 e algo, o fondo buitre colocou o alquiler en 1900, casi 2000 euros, non ten a pensión, non lle dá sequera para poder pagarlo, vale? Obviamente isto mentre ela estaba de inquilina, por lo tanto agora o que queren facer é desahuciala, deixando en mans de fondos buitres pois todo isto, vale? Obviamente o goberno non quere meter man en todos os fondos buitres, recolle con mans abertas ven a recoller con mans abertas a todo este tipo de inversores, e ao final, pois esta é a realidade, vale? Por lo tanto, gobernar co Partido Socialista implica isto moitas veces por culpa. O xulgado da violencia sobre a muller investiga a un médico de Santiago por unha presunta agresión sexual a unha paciente. O conflito polo control das baixas laborais escala a ocupar a CIGA 7 sedes da Xunta. A central sindical máis representada en Galicia ha ocupado este luns edificios da Consellería de Sanidade dos Sergas en A Coruña, Santiago, Pontevedra, Ourense, Vigo, Lugo e Ferrol en resposta ao polémico programa de xestión da incapacidade temporal que amplía as atribucións das mutuas e que segue xenerando unha intensa controversia política sindical e sanitaria. A Confederación Intersindical Galega ha protagonizado este luns unha xornada de acción directa coordinada nas principais cidades galegas. Representantes do sindicato han ocupado de forma pacífica, sinalan os departamentos territoriais de sanidades en A Coruña, Santiago, os edificios da Xunta en Pontevedra, Ourense, Lugo, Ferrol e a oficina dos Sergas en Vigo. A protesta, que discurre sen incidentes por ahora, diríxese contra o plan de mellora e control da incapacidade temporal impulsado polo goberno galego, que o sindicato considera unha ameaza directa aos dereitos sanitarios e laborais da clase traballadora. En Ferrol, os concentrados portaban cartéis con lemas como enfermar non é delito e a saúde é un dereito. Portavoces do sindicato afirmaron no lugar da protesta que o sistema actual trata a enfermidade como un fraude e prioriza o aforro das empresas por encima do benestar dos traballadores. A CIGA denuncia un modelo de control social, según un comunicado difundido pola central sindical para justificar as súas ocupacións. O plan da Xunta supón un novo paso na estrategia de Rueda para convertir as baixas médicas nun problema de control social e non de saúde laboral. A CIGA acusa ao Executivo galego de reforzar o papel das mutuas co objetivo de acelerar o retorno ao traballo das persoas que aínda non han recuperado a súa saúde e denuncian que se estarían utilizando engaños, ameazas e intimidacións para que os traballadores firmen autorizacións que permitan ás entidades colaboradoras actuar sobre os seus procesos de incapacidade temporal. O sindicato rechaza a lectura oficial que sitúa o asentismo laboral como problema central en análisis e as cifras que reflexan fraude
senón as consecuencias dunhas condicións de traballo cada vez máis precarias, o envexecimento da población activa e un sistema sanitario público debilitado por anos de recortes. O asentismo sostén que non é a causa do problema, senón o seu síntoma. Pois iso está ben, vale, porque o que veñen dicindo unha que é o envellecimento das persoas que traballan, vale, que obviamente pois son máis propensas a ter baixas laborais, precisamente por anos, vale, de traballo e de ter que poñer pois o corpo sempre todos os días, e obviamente un empobrecemento dos sistemas públicos, vale, de sanidade e todo eso, pois que obviamente o que acaba facendo unha degradación de todo isto, das condicións indignas, etcétera, pois acaba provocando moitas máis baixas laborais, vale, polo tanto, a solución do Partido Popular é mandar a xente a traballar enferma, cando a realidade é precisamente coidar aínda máis a xente traballadora, vale, mellorar as súas condicións, que non teñan, que cobren máis, que traballen menos horas, e así obviamente pois o asentismo laboral dismi. Brahim Gali rompe o seu silencio. Guerra, autodeterminación e o xiro español sobre o Sáhara Occidental. O Sáhara Occidental volve a plantexar as mesmas preguntas. A semana que devolveu a guerra ao Sáhara Occidental os titulares. Tema do día, que pasa coa lei nacional saharaui? A proposición de lei para recoñecer a nacionalidade española dos saharauis nacidos por Semental. Israel novamente bombardeou os suburbios do sur. Advertencias para evacuar 30 aldeas no sur. Israel lanzou onte incursións en suburbios do sur de Beirut por segunda vez nunha semana, matando a 3 persoas. En resposta ao que dixo foron os ataques de Hezbollah ao norte de Israel, coincidindo con incursións no sur do Líbano, advirtindo nunhas 30 aldeas que deberían evacuar. Na escala produces en paralelo coas afirmacións de Trump, do presidente de Estados Unidos, Donald Trump, de que firmará un acordo onte, e estas son noticias de onte, vale. Palestina dá a benvidos entendementos entre Irán e Estados Unidos, sí, pero isto vai reducir tensión regional. Sí, pero non mellora as condicións de Palestina. Quero dicir, estáse blanqueando, xa falamos desto ao principio, vale? Estáse blanqueando a posición de Estados Unidos. Obviamente, pois que termine un conflicto, pois sempre vai ser benvido, vale? Pero o problema aquí é como se empezou, se foi legal ou non, en que momento está ben, vale? Pois leválo a cabo. Este fin de semana, pois polo que podemos ver, subiron a 73.003 as víctimas na Franxa de Gaza, vale? Estaban 72.900 e algo, e obviamente pois alcanzaron a cifra. Por que? Porque os ataques contra Palestina non cesaron, vale? Non deixarse enganar por este tipo de titulares, vale? Estas farsas que se levaron a cabo con tratados de paz, etcétera, porque obviamente isto é unha vergoña, vale? Solo son titulares para intentar mellorar a imaxen de cada un, como fai o Papa, como fai Estados Unidos constantemente, etcétera, vale? Por lo tanto, non hai que ter en conta pois a opinión de todos estes. 3 mártires, incluído un neno, e feridas por bombardeos israelíes, disparos en Gaza. 992 mártires e 3.144 feridos dende que se declarou o alto lume, vale? Case 1.000 mártires, vale? E 3.144 feridos. Non nos olvidemos de que non foi un alto lume e de que obviamente pois os líderes dos partidos israelíes, despois do acordo con Irán, Netanyahu representa o maior fracaso estratégico da nosa historia. Pois eso home, a verdade é que Israel non está ben visto a nivel internacional, pero é precisamente por esas iniciativas sádicas e iniciativas psicópatas que ten o Estado de Israel, vale? Non se pode chegar a un acordo con xente que se comporta desa maneira, vale? O presidente Trump celebra o seu 70 cumpleanos e pasa a historia como un psicópata, un pederasta, como un xenocida, porque está a avalar o xenocidio levado a cabo en Gaza. Por lo tanto, que non nos sorprenda obviamente que cumple os seus 80 anos e el intente pois facelo como unha conquista ese acordo de paz, vale? Precisamente por eso hai que mirar as cousas como en realidade son, como as plantexamos dende un principio, porque el vai intentar vender algo que non é, vale? Non, el se pensa que está facendo ben as cousas, pero dende logo solo hai que mirar a de xente e nenos que separou das súas familias co tema do AIS, solo hai que mirar que sigue avalando o papel de Israel en Palestina, 900 mortos dentro do alto lume, etcétera. Esos son os seus actos, vale? Todo conleva, pois,
unha serie de consecuencias. O guardaespaldas coñecido como o discípulo de Pellico, condenado a 15 anos por drogar, violar e gravar a súa parella. A sentencia supera incluso a pena solicitada pola Fiscalía dada a gravedade dos seus anos. Pois está ben, que 15 anos sigue me parecendo moi poucos, vale? Un xuizo en A Coruña por acosar e agredir sexualmente a súas parella da que tiña orden de alonxamento. Provocou que colisionase co coche, a agarrou polo pescozo, a golpeou, quitoulle as chaves. Non é o mesmo que fai 12 horas. Non é o mesmo que hai 12 horas. Bueno, pois podemos mirar hasta onde chega a xente, vale? Estes maltratadores, hasta onde chega o machismo, con tal de controlar as súas parellas, de non aceptar pois que elas son libres de decidir, vale? Tirou da súa parella polas escaleiras, arrosou o rellano, rompeulle a porta da habitación onde ela se refuxiou, a golpeou, pero o tribunal considera que as relacións sexuais puderon ser consentidas, condenado por maltrato, absuelto por violación. Un ano de condena. Un ano, Que barbaridade. Agrede a súa parella golpeando coa colaboración dos seus familiares e intenta fuxir ao estranxeiro, o sea, ao final o condearon por maltrato e por maltrato solo un ano de condena, vale, pois pasa un ano dentro da cárcere e despois sae e a saber o que lle fai. Agrede a súa parella golpeando coa colaboración dos seus familiares e intenta fuxir ao estranxeiro, levándose a súa filla. Ha sido detido xa no aeroporto a punto de embarcar. Pois ainda menos mal. Este é o mesmo, vale, un ano de cárcere para un maltratador reincidente por agredir a súa parella. Pedían 14 anos por agresións sexuais continuadas, coaccións e lesións, pero han absuelto deses delitos. Que barbaridade. E que se quede solo un ano na cárcere despois de existir indicios de maltrato, a mí me parece unha falta de respeto. O continuo de violencia dun home contra a súa parella, a xuízo en A Coruña, cortoulle a cara cun cúter, convertiu as agresións físicas no habitual, con puñetazos e patadas en presenza da súa filla menor, e quitaba o móvil e o controlaba. Detido e posto en liberdade con cautelares un xoven de 19 anos tras mostrar un vídeo agredindo sexualmente a unha menor e o acusado ensinou a grabación a unha muller que alertou as autoridades. Despois, xa podes escoitar a Carol e todos os contidos do noso podcast, Casandra News, análisis, información, arte e cine, aquí en Linktree. Bueno, pois o capítulo 2, vale? Ela de feito onte tuiteou conforme, pois, ten unha sección, etc. Un home adulto viola reiteradas veces a unha nena de 14 anos nunha relación de agresión sexual continuada. Ha sido condenado por contaxiar a adolescente e VIH. As nenas de 14 anos non son novias de adultos de 23, son as súas vidas. 6 traballadores relataron polo menos 2 veces episodios de violencia sexual de Gustavo Fontes, o directivo andaluz investigado por agresión sexual. E ata aquí, vale? Ata aquí as 12. Obviamente, pois todo que subiron o fin de semana. Bueno, pois xa podemos mirar, vale? Máis maltratos, violacións, o sea, vamos a ver, algo que non queda, algo que é unha barbaridade. Algo que é unha barbaridade está acusado de maltrato, vale? A súa parella e de violacións, agresións sexuales. Isto quere dicir que ela considera agresión sexual este tipo de relacións, vale? Que el levaba a cabo con ela sen o seu consentimento, precisamente moitas veces por estar coaccionada psicolóxicamente, maltratada no seu propio entorno, na súa propia vivenda por o maltratador, vale? Por lo tanto, pode ser unha agresión sexual tranquila. Pero o absolven destos casos de violencia sexual, por lo tanto, por maltratar a súa parella durante todos estos anos, caelle un ano de cárcere. A min é que me parece unha vergonza, pero como vai estar solo un ano de cárcere cando saia este home? E como vai estar a muller agora pensando que dentro dun ano el vai a estar libre despois de todo isto que pasou? E precisamente esperando o xuízo, precisamente para poder que o home, que o maltratador, pois pagara por o que ten que pagar, o que fan é precisamente denuncialo, o sea, levar un ano a cárcere. Ese é o castigo que ten que haya maltratado e abusado dela durante todos esos anos de relación. Pois esta é a realidade de todo isto, vale? Hai xuíces pois que obviamente pensan que hai que un ano de cárcere é xusto pois para compensar ou para facer de castigo a un home pois que maltratou durante todos estes anos a súa parella, vale? E di que hai indicios de que fosen consentidos, pero que o que non está tendo en conta é precisamente pois a coacción psicolóxica a que se ve sometido un home, vale?
unha muller debaixo dese maltrato psicolóxico e todo o poder e influencia que ten sobre ela o maltrato psicolóxico que exerce o maltratador psicolóxico, físico, etc, etc, vale? Sobre todo cando se está a denunciar por maltrato. Por lo tanto, un ano é unha vergonza, vale? Pero bueno, seguiremos así porque obviamente non hai quen cambie as cousas, hai xente que se pon sempre do lado do maltratador e non da víctima, vale? De feito, tenden a quitárselle pois moita máis importancia aos actos que leva a cabo o maltratador. Moitas veces unha muller pode denunciar maltrato, igual pode denunciar un maltrato ocasionado donde hai testigos, donde pode demostralo, pero que o que non está aí mirado ou visto é precisamente todo o maltrato que hai por detrás durante anos e como se chegou a esa situación e todo o que tivo que pasar esa muller, vale? Por lo tanto, o que se está xuzgando é un caso en concreto e o problema aquí é precisamente que non se está valorando todo isto. Moitas veces ponse en dúbida, vale, o relato da propia víctima, da muller, cando só está denunciando un caso en concreto despois de todo o que leva vivido ela, vale? Mentras tanto, pois o maltratador seguro que vai por aí vendendo que non foi para tanto, etcétera, etcétera, vale? Que ela consentiu, que non sei que non sei canto, cando obviamente, pois, todo o contrario, vale? Pero esta é o relato. Seguimos tendo unha cultura patriarcal, donde se defende moitísimo antes o maltratador que empatizar coa víctima e con todo o que supón ser víctima de maltrato. Como hai xente pois que nunca viviu este tipo de situación de cerca, pois obviamente tende a normalizalo, vale? Pero as persoas que convivimos, que nacemos e crecemos nun entorno familiar donde pois a muller era víctima de maltrato psicolóxico continuadamente, de insultos, de vexacións, vale? Obviamente de faltas ao honor do propio tal, pois obviamente sabemos o que é ter que convivir con todo eso e os danos psicolóxicos que acaba causando a largo plazo nunha persoa, vale? E eso é o que non sabe mirar pois a maior parte da xente que fala moito, que non ten ni idea do que é convivir con todo eso, vale? Precisamente por eso pois fai falta, moitísimo máis falta involucrarse con estas loitas, porque as persoas que si fomos testigos e que si podemos acreditar este tipo de actos, este tipo de violencia, é precisamente como sigue exercendo o maltratador, vale? Porque o maltratador é un manipulador psicolóxico que sempre intenta salirse coa súa exercendo a violencia, vale? Como sempre intenta voltar a situación, vale? Sempre a víctima vai ser a culpable de que el faga ese tipo de cousas, sempre, etcétera, vale? Sempre vai estar justificado o que el exerza a violencia, que el exerza ese maltrato, e sempre vai intentar colocar a todos pois en contra da propia víctima, vale? A violencia cultural que temos aquí, a violencia patriarcal que existe no noso país e no globo inteiro, vale? Na propia terra, pois o que fai é precisamente avalar esta posición patriarcal, darlle máis a razón e tender a poñer en dúbida o testimonio, vale? Da propia víctima. Eu simplemente de pequeno fun testigo de como o meu pai maltrataba psicolóxicamente a miña nai todos os santos días, a insultaba, a menospreciaba, faltaba yo respeto todos os días, a trataba como se non valese para nada, vale? Precisamente decía, ese era unha das súas frases, vale? Que non valía para nada. E obviamente como conseguiu construir un relato en torno a eso, no que pois conseguía colocar aos meus irmáns en contra da miña nai, cando obviamente todos fomos testigos do tipo de violencia que exercía el contra ela, e como consegue convertir e darlle a volta ao relato para que el pareza víctima sempre en cada caso que se intenta levar a cabo ou que se intenta falar sobre todo isto. Por lo tanto, é unha vergoña, vale, que eu, precisamente, que son testigo de todo isto, que son capaz de mirar pois o que fai o manipulador, o que fai o maltratador, vale? Precisamente por haberlo vivido, me parece unha vergonza pois ter que mirar este tipo de cousas como que este condenado e que se lle condene solo por maltrato a un ano de prisión, vale? Porque moitas veces o maltrato psicolóxico continuado durante anos nunha propia vivenda fai moi difícil que a propia víctima sea capaz de
de desprenderse do maltratador, vale? Porque aparte xenera toda esa violencia psicolóxica e tende a facerlle creer que é culpa dela, e iso é o que a mantén moitas veces vivindo nesa tortura, vale? Constante. E iso é o que non sabe ver os suíces, vale? O que non poden ver, o que non queren ver, ou o que sexa, porque a realidade que lleva vivindo anos e iso é unha violencia e un dano que queda psicolóxicamente marcado, vale? Para a víctima, e que obviamente vai haber moitísimas cousas, moitísimas situacións no seu día a día que lle vai a recordar pois a esa situación de maltrato que vivía cando ela estaba sendo maltratada nese entorno tóxico e tal, vale? Esa é a realidade dunha víctima e o que é unha vergonza é precisamente pois que se lle condene a un solo ano de prisión cando a realidade é totalmente distinta, vale? A realidade é que esa víctima seguramente pasou anos vivindo nun entorno totalmente deplorable e a súa única esperanza era precisamente poder sentar no banquillo que pasase unha larga temporada na cárcel por todo o que lle fixo, e o que fai aos suíces, o que fai a xustiza, ponerse do lado do maltratador, porque un ano non é absolutamente ningún tipo de escarmento para unha persona así. Vai salir e vai seguir facendo, se non é con ela, a pilla pola calle, vamos a mirar e tal. Aparte era reincidente, vale? Isto non é casualidade de que estemos a falar aquí das reincidencias, da importancia de non deixar a importancia de non quitarlle este peso, vale, ás persoas que son reincidentes, porque o van a volver a facer. Se o fixeron unha vez, o van a volver a facer, e se non é con esta, é con outra víctima. Esta é a realidade do maltrato aquí en España. Pois un ano de cárcere non é nada, vale? E seguramente sendo reincidente non vai aprender pois o escarmento e seguramente o vai a volver a facer. O problema de todo isto é que a víctima ten que convivir a partir de agora cando saia da cárcel, se non saia antes por bo comportamento, porque de feito son capaces de deixalo salir a víctima, a ver como que dentro dun ano como ten que vivir esperando ou con medo a que en calquer momento apareza o home cun coitelo por diante súa e acabe coa súa vida, vale? Precisamente por non querer tomar en serio pois todo isto que se está levando a cabo. Esta é a realidade, vale? E nada, vamos a deixalo aquí. Obviamente son malas noticias, vale? A xustiza, en vez de estar poñéndose as pilas, en vez de castigar moito máis, vale, as víctimas, quere dicir, pois obviamente ten que haber un acto disuasorio, porque obviamente un ano de cárcere non é un castigo disuasorio para unha persoa que leva maltratando anos a súa parella, e que seguramente o faga coa próxima, se hai, vale, próxima. E o problema de isto é que el vai sair de rositas dentro dun ano, pero bueno, vamos a deixalo aquí. Creo que queda ben claro a miña posición en todo isto, sobre todo habendo sido testigo de haber crecido, vale, como neno nun entorno de violencia de xénero, donde a miña nai era víctima de violencia de xénero todos os días, a costa do meu pai, que si gritos, que si tal, e obviamente hubo maltrato físico en determinadas ocasións, vale? Precisamente por eso a min pareceme unha vergonza, porque obviamente el arruinoulle a vida a ela, obviamente ela ten secuelas psicolóxicas case sempre, vale? Esta é a realidade, isto é co que ten que convivir ela a partir de agora, e isto é o que non se dá conta pois a gran maioría. Bueno, vamos a deixalo aquí, mañán seguimos, e hai que concienciarse, vale? Isto ao final non se arregla deixando as cousas como están, non se arregla non involucrándose, non se arregla non facéndolle caso, non se arregla quitándolle peso aos problemas reais das mulleres, senón que é todo o contrario, porque o que se leva facendo todo este tempo é precisamente eso, non facer nada, de non darlle importancia aos problemas das mulleres, e ao final o que acaba pasando é que cada vez hai máis mulleres mortas. Cada día temos o temor de levantarnos con un novo asesinato machista, vale? E esa é a realidade. O que non teña este temor, pois obviamente é que non está vivindo no mundo no que vivimos, vale? Porque obviamente non é hoxe, igual non é mañán, pero pasado seguramente haxa algunha, vale? Todo isto é precisamente porque hai unha violencia cultural residual na nosa cultura masculina, que obviamente non somos capaces de identificar e tendemos antes a poñernos do lado do maltratador que da víctima. E isto é precisamente por unha falta de empatía, unha falta de educación nos problemas que sufren as mulleres e nas violencias que sufren as mulleres no seu día. Eu vou a decir así e o deixo aquí, vale? Por hoxe terminamos e mañán seguimos. Que pasa?